Calquera galego que o desexe pode colaborar na campaña de doazón de voz que vende lanzar a Xunta de Galicia. Tan só é preciso realizar a grabación de varios rexistros de voz mediante unha aplicación. A campaña promovida pola Xunta e a Universidade de Santiago busca crear un rexistro o máis variado posible do galego para que as ferramentas tecnolóxicas recoñezan e incorporen os distintos acentos e variedades dialectais, contribuindo ademais a ampliar e enriquecer o rexistro do noso patrimonio oral. O futuro galego vai a depender de que as máquinas tamén falen galego. E entón, dende un primeiro momento, se tomou o nome de Nós, justamente cando se cumpriu o centenario da xeración Nós, para este proxecto que o que busca é dispoñer de ferramentas para que o galego, por así dicilo, sexa tamén competitivo neste novo mundo de comunicacións, de máquinas, de linguaxe automática, traducción automática, xeración de texto automático. Por eso, a través destas iniciativas públicas, o que estamos facendo é crear ferramentas que logo se vai a poñer a disposición de todos os axentes para que tamén se poida producir en galego e se poida ter acceso en galego a todos os recursos que dispoñemos hoxe a través deste mundo de internet. O conselleiro de Educación presentaba a campaña en Porto do Son, onde tivo a oportunidade de realizar a súa achega a esta iniciativa, que pretende acadar como mínimo as 1000 horas de grabación. E o que queremos é recoller todas as variedades que existen no conxunto da xeografía grega para que, con independencia de que un sexa da Ría Sarta, da Ría Baixa, do interior de Lugo ou da montaña ourensana, pois todos nos podamos entender cando nos comuniquemos, esperemos que máis pronto que tarde, pois cos diferentes aplicativos tecnolóxicos que abren a porta, xa non tanto do futuro, senón abren a porta do presente na comunicación cos diferentes desenvolvementos tecnolóxicos. Ao longo de todo o ano, diversas aulas da rede CEMIT acollerán sesións de grabación como a desenvolvida en Porto do Son. Os interesados en colaborar poden facelo acudindo a calquera destas xornadas presenciais ou de xeito telemático a través da web doagalego.nos.gal.